A Asociación Galicia AME leva dende o ano 2015 realizando diferentes actividades para axudar a aquelas persoas que sofren AME. Dentro destas actuacións, a agrupación proxectará en Vilagarcía a película documental Historia de nuestro cine. Esta será a única proxección do film que se fará en toda España. E aquí estamos a casi unha semana presentando este evento. Quero puntualizar que esta película solo se proyectou no Festival de Cine de San Sebastián e o único pase que vai haber en España de este documental vai ser aquí o 29 de febreiro no Auditorio Municipal de Vilagarcía. A data da proxección foi escollida porque o 29 de febreiro é o Día Mundial das Enfermidades Raras. A visualización acudirá ao actor Antonio Resines. O sábado 29 de febreiro non é unha fecha ao azar, xa que é o Día Mundial das Enfermedades Raras, e entonces, pois, vendo que Antonio Resines, que foi o noso embaixador fai 2 anos, me plantexaba de vir a estrear esta película documental aquí e vendo un pouco a súa axenda, pois decidimos que o 29 de febreiro era o día perfecto. Dende a vila mostraron o seu apoio á iniciativa, destacando o traballo que esta asociación fai para dar visibilidade ás enfermedades raras. Porque fai falta persoas combativas como a ti, sobre todo cando estamos falando eso, de enfermedades raras, para que a poñer o acento, e sobre todo para concienciar tanto os investigadores como os laboratorios farmacéuticos para que sigan a traballar na busca dunha solución que hoxe por hoxe non existe. A proxección terá lugar no Auditorio de Vilagarcía ás 20:30 horas. As entradas teñen un custo de 5 euros e serán íntegramente doadas para a asociación. Os billetes poden mercarse na panadería Anaquiños de Vilagarcía, en Esposalnés en Cambados e a través da web Eventbrite.